Saúdos, a Liga CT desembarca en Galicia por vez primeira esta tempada. Estamos en Chapela, Paseo de Cardona, día especial, histórico pro club. Organiza a regata, primeira regata en Liga CT. O Paseo de Cardona vai vivir a elite das traíñas. Chapela Wofco, o campeón galego, equipo que debuta neste curso 2026 na CT, foi o campeón da Liga Galega o curso pasado. Estamos na sexta xornada da Liga, categoría masculina. Líder Orio, unha vantaxe de 3 puntos sobre Urdaibai. Categoría femenina, líder Arrán, unha vantaxe de 11 puntos sobre Tolosaldea. Temos dous equipos galegos na CT, Ares e Chapela Wofco, os dous categoría masculina. Debullamos todo isto de seguido. Un día especial para Chapela, para este club que o ano pasado logrou o ascenso a elite por vez primeira, compite na Liga Euskolabel. Un día especial para todos os canteiráns, para todos os afeccionados, para o equipo que foi líder da Liga Galega tempada pasada e que neste 2026 gañou xa o Campeonato Galego. David Álvarez, moi boa tarde. Moi boas tardes. Hoxe un día emotivo e un día soñado por moitos dos canteiráns en Chapela. Pois sí, porque debutar nunha liga como esta, que é o soño de todo remeiro, e sobre todo se somos galegos, vai quedar enmarcado na historia deste clube e esperemos que sea unha de moitos anos. Onte falaba eu con dous canteiráns de xeracións completamente distintas. Manu Videira, 19 anos, na Liga Galega o ano pasado só remou unha regata, titular indiscutible para Zunzunegui este ano. Falaba tamén con Castelao, unha xeración completamente distinta, moito máis veterano, comezou en Chapela, marchou a outros clubs, volveu a Chapela, e os dous tiñan o mesmo sorriso de a xente vai poder disfrutar do mellor aquí no paseo. Sí, tuve un placer de estar agora con eles, estuve con Caste, e dicíalle, el preguntábame que tal estaba eu, e digo yo, bueno, estou moi ben, e digo, estou eu mellor, porque vai disfrutar disto e estaba como un rapaz pequeno. Eu sei o que sinte esta xente, porque todos o sentimos, e estou moi ledo de que o sintan así, de que teñan esas ganas de debutar nesta regata e que a leven dentro. Son dous equipos galegos que compiten na Liga Euskolabel. O Club de Remo Chapela Wofco e Club de Remo Ares son os dous últimos clasificados na Liga masculina. O sea, un día de festa en Ares. A Liga desembarcará a finais de mes de agosto, o 30 de agosto será regata en Ares, pero o Club de Ares xa está moito máis afeito a organizar e vivir eventos como este. Estamos no campo de regatas de Chapela. David, un día onde faltalle pouco para pleamar, está subindo a marea, e un campo de regatas onde case que todo o mundo coincide nunha cousa: a diferenza entre carreiros pode aparecer se hai vento, e hoxe algo de vento hai. Sí, está cambiante, parece, por momentos parece que vai ir a máis, por momentos pois decae, no? Contra a pleamar, e pode sempre o vento pode incidir máis, no? Pero tamén teño que dicir que a dirección que trae para remar neste campo é da mellor dirección posible, porque temos o socairo todo do Monte da Guía de Vigo, e despois polas correntes, porque eu tamén neste campo tiña medo polas correntes, pero temos a sorte de que a marea está no mellor momento deste campo, para que as diferencias sean mínimas. Sería moi distinto se estivésemos falando de marea baixa. Se fora marea baixa sí que sería bastante máis perjudicial, porque hai que ter en conta que aquí a ría é onde se estreita, e se a masa de auga está dentro da ría, na ensenada de San Simón, cando vacía sí que baixa con forza. Agora, enchendo, está chegando o máximo do seu
da enchida, nunca mellor dito, e as correntes páranse. Nos entrenamos moito por aquí, pasamos moito por debaixo do Ponte de Rande e podes asegurar que hai unha corrente moi grande. Notase cando vas en contra e cando vas a favor. Algo parecido como Portugalete, non tan exagerado como en Portugalete. Non vamos a mirar cambios de rumbo como se suele pasar en Portugalete. Víamos aí as bollas, por momentos temos refachos de vento que alcanzan os 13 km/h. Agora baixou bastante, creo que vai estar racheado e a mí dame a sensación que pode baixar. Hai un pequeno cambio no que campo de regatas habitual de Chapela con respecto da Liga dos últimos anos. Desprazouse por exigencias da ACT, por tema de colocar os delegados, os árbitros, un pouco cara a Ponte de Rande. Non demasiado, non vai influir demasiado, uns 80 metros. 70 metros, sí. 100 metros, bueno, sí, 70. Sí, estaría no Peirao. Sí. Bueno, hai unha incertidumbre cos carreiros. Madre mía, todo o mundo me parou para preguntar se o carreiro 1 era mellor, que eu penso que a incidencia do vento vai estar pro a popa está para todos. Xa houve algún adestrador que pedía que rolara un pouco a noroeste para que se beneficiara un poquinho máis un carreiro máis que outro. Os exteriores teñen o socairo das bateas que non se nota moito. Neste momento non, neste momento é proa popa total, como lle dixen eu, hai que remar e deixarse descargar. Sí, hai que lembrar que este campo de regatas está colocado entre as bateas e o paseo. É moi fermoso. O malo que hai o ter o pantalán no medio, pues, sí, visualmente desde terra perde un pouquiño, pero está situado nun sitio moi bonito. Sempre cando chegan os clubs vascos aparece o tema de como é o campo de regatas en Galicia. Onte estiven na sesión de adestramento, estaban case que todos adestrando e todos con esa pregunta, buscando carreiros, a ver que facía Zunzunegui con Chapela, por onde ía, por onde non ía, preguntándolle que pasaba, se había vento, se había menos vento, se o vento viña nunha dirección, noutra. É curioso porque o sábado pasado en Castro vivimos unha regata espectacular onde había unha diferenza grande entre os carreiros e ninguén fala disso. Aquí non pasa nada. Sí, e non pasa disso. Mais aló dos campos, como diz, de Portugalete, calquera, Orio tamén. Orio, ninguén quere o carreiro 1. Ninguén quere o 1, se está subindo, se está baixando. Sí. Hai ríos que desembocan, que creo que a incidencia é moito maior que nunha ría aberta. É certo que aquí tamén as habrá, porque estamos no mar. E o vento ven, o vento vai, mira, agora mesmo acaba de levantarse de novo. Estamos nun medio natural e tamén fai bonito o deporte. É injusto, pero fai bonito porque abre un pouco a que outros podan gañar, non? Entón, iso é importante para o espectáculo tamén. Só vimos esta temporada, sobre todo en categoría masculina, que dende segunda quenda podese sorprender os de quenda de honra. Categoría feminina, Liga Euskotren. Vimos a clasificación, hai un dominio claro, moi claro, agardado a máis de Donosti a Raúl Lagunac. 5 jornadas de Liga, se lle leva 11 puntos a Tolosaldea, el segundo clasificado. Aquí sí que podemos decir todos contra a Raúl Lagunac, que ten o reto de saber se vai ou non vai gañar todas as regatas da tempada, porque si notamos que non hai un equipo regular por detrás de Arrao. Claro. Son todos moi irregulares. Aí bailan moitas clasificacións. Vai ser complicado, pero a ver, mirase moi superiores. O outro día Tolosa fixo un regatón e apretou desde a primeira quenda, pero foron capaces de volver a sacar eses 6 segundos que o marxen máis curto. 6 segundos están falando que son 2 traíñas, o sea que están ganando con solvencia merecidamente, porque, bueno, o traballo teñen feito, os chases están aí, mérito delas, non porque sean superiores por moito, non vamos a decir que abusan, non. Sí. Elas merecen gañar desa maneira. A fin de semana pasada, por certo, vivimos unha exhibición de Arrango que comentas, é capaz de chegar a virada con 6 segundos de desvantase e no longo de volta remontar e meter outro tal. Sí, mérito total. Habilidade, forza,
están moi consultadas e sabemos o adestrador que ten, o sea que todo teñen para ser o que son as campeonas. Veamos aí na zona de embarque das tripulacións, das traíñas, o grande ambiente que hai nesa zona en fronte ao club de remo Chapela. Estáse demorando aínda o inicio desta categoría feminina, así que podemos falar de categoría masculina. Facemos aquí, abrimos un paréntese. Chapela e Ares, último clasificado e penúltimo clasificado. Xa tiveron regatas onde deixaron boas sensacións, outras onde as sensacións foron malas. Chapela comezou ben, as dúas últimas regatas, 2 derradeiros postos. A inversa, Ares tivo un mal inicio, na última regata, un 9º posto. Sí. Como ves as dúas embarcacións? Eu o que veo é a experiencia, porque donde Chapela fallou, pois é no mar aberto. Aí hai que ter moitos kilómetros. Eses kilómetros os ten Ares. Entón invertirse as jornadas anteriores. Si Chapela pode sacar unha velocidade óptima do barco en condicións de calma e traballo. No respecto de Chapela é traballo, e no respecto de Ares é confianza, penso máis. Cambiaron a traíña, creo que acertadamente, porque penso que ese modelo é similar ao que teñamos no Sentirán, o mesmo, exactamente o mesmo. O mellor adátase máis a este tipo de equipo. Xa miramos que con Honda mellorou, entón agora é a base de confiar. Falei con Pendo antes e di que a cousa na semana está funcionando. É curioso como o último modelo que sacou a Milivia case que ninguén o quere. Só está competindo Chale, Chapela e Guetare. Sí, porque é pola rigidez. Está tan ben feito que sempre se busca nos botes que sean os máis rígidos posibles, pero o mar está demostrando que non é así. Si ten as dúas cousas. Se ti tes un equipo que é perfecto, vas correr máis. Pero facer un equipo perfecto é imposible, ou prácticamente imposible. Co cual, os outros botes que son un poquinho máis flexibles mitigan un pouco máis eses erros, e entón consigues sacar un poquinho máis de velocidade a larga. O mellor a punta, velocidade de punta sacas co bote novo, coa rigidez esa. Pero en 20 minutos va a ser máis rápido co outro. Implica ser unha orquestra onde ninguén, absolutamente ninguén desafina. Non podes desafinar. Nunha saída, por exemplo, seguramente que a velocidade de punta da nova é bastante máis alta que da vella. Pero neses 20 minutos que é o que dura unha regata, a media total sempre vai a ser un poquinho máis alta que a vella. Por iso se deciden por eso. Temos a 4 embarcacións da primeira quenda. Carreiro número 1 Donosti Arraun. Temos aí a unha galega indiscutible de tipo Ñeiro, por certo, último ano con Arraun. Con Arraun no. Donostiarra e Carreiro número 1 Arraun, verémoslo despois que o líder. Carreiro número 1 Donostiarra, Betty Piñeiro está con Arraun, pero Arraun non compite na primeira quenda. Carreiro número 1 Donostiarra, temos aí o cuarteto galego con Carlota, Celia, Paula Iglesias e Alba Pérez. Carreiro número 2 e Nicole a patroa, a patroa. Carreiro número 2 Humaya, Carreiro número 3 Ibaica e Carreiro número 4 tripulación de Astillero co trío galego, Alba Meis, Laura Martínez e Valeria Suárez. Son as 4 embarcacións que van cara a liña de saída. Un retraso de 3 minutos, pero descoñecemos o porqué, non? Na quenda de honra estará Orio. Sei cunha novidade enorme, non está na tripulación titular Andrea Uvilla. Tolos Aldea Carreiro 2, Arraun, si teremos a Betty Carreiro 3 e San Xoán Carreiro 4. E comentabas que Betty que deixaba, bueno, vais a facer co cargo de Vila de Canas, sí. Pero non deixa de remar. Dirección deportiva e pra canteira de Vila de Canas. Si, en dúas categorías estuve con ela falando. As 4 embarcacións son as 4 últimas clasificadas da Liga. Pechacancelas da Liga, 11 puntos. Donostiarra ten só unha vantaxe de 3 puntos sobre Zumaya. Zumaya é penúltimo clasificado. Ibaica é sexto clasificado. Zona media e zona cómoda, Astillero con
20 puntos, quinto clasificado da Liga. Das 4 embarcacións, a situación delicada da táboa clasificatoria para Donostiarra, que tivo un mal inicio de Liga, pero está mellorando nas últimas regatas, está en zona de descenso, e Zumaya só con 3 puntos máis que Donostiarra. De feito, Zumaya, a fin de semana pasada en Orio, foi última clasificada, Donostiarra foi quinta, e aí Donostiarra está viendo un baile limoulle que a nos vai a dar bastante emoción, menos a primeira clasificada, que de momento pues está sendo sólida, pero bueno, Tolsaldea penso que algún susto lle pode meter con Honda. Apertura da primeira quenda, categoría feminina, Liga Euskotren. Esta é a sexta xornada de Liga, a bandeira Ametsa Obras. As 4 embarcacións no mar, Donostiarra, Zumaya, Ibaica e Astillero. Esta primeira quenda vai nos dar moitas pistas de como está o campo de regatas, e a primeira pista que temos xa é que a velocidade do vento vai medrando. Agora van en contra do vento. Ahora van en contra do vento e da corrente, sí, que está subindo, co cual será un longo bastante lento. Simplemente 2 longos nesta categoría feminina, algo que se unificou coa Liga Galega, que xa existía, está unificado tamén coa Liga ETE, liga que domina no País Vasco Honda Ribia, e en Galicia a tripulación de Perillo, que xa foi campeoa galega. Daqui, desta quenda, terán algunha das rivais no playoff. O vento vai rachado, están rachas de 10, de 11, depois baixa a 6. Bueno, isto aquí, onde estamos nós, porque a medición faise donde temos as carpas, e non sabemos exactamente no campo a intensidade, que sempre penso que bastante máis que o que temos aquí dentro. 8:30 da tarde e a pleamar. Astillero, champa inicial moi forte, está lle sacando 3 segundos a Ibaica, 3 segundos a Donostiarra e 4 a Zumaya. Destas embarcacións está chamada a ser a que estea un punto por diante. Pinta de que esta temporada Astillero vai a estar nesa zona medio alta da Liga. Si, dá un salto a que non é honra. Xa tivo 2 terceiros postos esta temporada, a estrea en Madrid e tamén na regata de cierre. Si, aquí miramos os carreiros centrais, pois que son os máis lentos, pero tamén temos os barcos que supuestamente non sendo Donostiarra, que, bueno, está mellorando, entón igual o punto de velocidade xa está máis semellante a Zumaya e a Ibaica, e pode engañar que polo medio, que como se estuvéramos falando de Portugalete, que polo centro se baixa a corrente, retrasas, pero penso que é natural o que está pasando. Facendo unha pequena enquisa, sen ningún tipo de valor científico, moitos remeiros só se querían o carreiro 2. Zunzu dixo que aquí, cando organizou probas e descensos en Chapela, ten gañado dende calquer lado. Sí, dende o 4, dende o 1, dende o 2 e dende o 3. Se o bote é rápido, normalmente nos creo que tivemos 2 campeonatos galegos, 2 ou incluso 3. Éramos un bote rápido, entonces daba igual se fóramos por un, por iso, por aquel carreiro funcionou. A veces buscamos moitas excusas de se as cosas nos salen mal. Eu creo que nos non pecábamos diso. Cada vez que te tocaba un carreiro, pois tiñes que ser o mellor por ese carreiro, co cual tiñes que facer o maior rendimento. Hai moita xente que xa pensa, no, tocoume o carreiro 4 e me dixeronme que era mal, parece que xa vas derrotado. Bueno, se perdo non me van a dicir no, hai que remar e buscar a sensación boa do bote, e se ti sentes que fixeche unha boa regata e o barco correu que ti traballaches nel, pois e quedache mal puesto, dices, aquí pasou mal, que tamén pasa, pero non se pode salir derrotado dicindo esta es la buena, outra es la mala. Hai que bogar. Falando con Castelao, o remeiro de Chapela, por exemplo, falando a fin de semana pasada, non tivo sorte no
no sorteo de Carreiros Chapela, e dicía precisamente iso Castelao, e que non hai que buscar excusas nos carreiros, que sí, que foi malo, pero cometemos erros, remamos mal, foi a peor fin de semana do equipo, que chegue canto antes, que nos dea canto antes un golpe, resetear e volver a remar. Esa actitud, Caste leva moitos kilómetros en riba, nese aspecto pois pensa como a mí. Os carreiros sempre buscamos calquer cousa para dicir que nos saliu mal a regata, non, foi por isto. Non, hai que asumir que o bote non anduvo fino con esas ondas, hai que traballalo, co adestrador que teñen van a traballalo. É certo que traballar esas ondas aquí é complicado, sí, porque aquí temos que salir afora ou sales a Nerga ou Cies por alá. Eles creo que entrenan aquí no Vao, cando hai onda, cuidado, que levanta ben, pero non é a onda do Cantábrico. E donde te curtes? Como decía antes, Ares sí que xa sabe, xa está curtido en batallas nesas ondas. Esta xente pois acaba de chegar, Zunzu sí leva moitos anos, pero a experiencia do bote ten que gañala pouco a pouco. Estamos xa moi preto da Ciaboga, dominio claro, moi claro de Astillero nesta primeira quenda, un primeiro longo que vai case que os 6 minutos. Viamos o único retoque, o único movimento en trazado Donostiarra, tentando marchar do carreiro 1 e achegándose o carreiro 2. Saben, Astilleiro, carreiro 4, 5.58, primeira virada, carreiro número 3, Ibaica a 6 segundos, carreiro número 1, Donostiarra a 7 segundos e pecha a 12 segundos Zumaya. Hai pequenas batallas nesta quenda, unha desas batallas é o duelo Donostiarra-Zumaya. Só están na clasificación separadas por 3 puntos, con sensacións distintas das últimas regatas, de menos a máis Donostiarra e de máis a menos Zumaya, e o Donostiarra estalle sacando 5 segundos no primeiro longo. Pois sí, están collendo outra sensación. Bueno, están en plan remonta, Zumaya pois a cabeza xa vai empezar a queimar un pouco, e bueno, vemos recén empezada a liga, pero hai que ir situándose xa. Vemos, Astillero mantén carreiro 4, sí, Ibaica está tentando meterse no 2 no carreiro de Zumaya. Bueno, eu diría que non está intentando nada, está indo reto, porque non creo que queira facer iso. Nós, os patróns, onde temos claro que facer nun campo de regatas é no de Portugalete, pero nun campo como aquí ou en unha ría hai que ir o máis dereito que podas a bolla e deixarse de inventos, porque si podes trazar un cruzalo polo vento, se o vento cruzado e colle máis velocidade ao barco, aproveitando de a circunstancia esa, pois sí, pero o ideal para min é trazar o máis reto posible. Esa por rematar este debate de carreiros. Falando con Hugo, patrón de Ares, dicíame Hugo, non me gusta o carreiro 4, pero realmente, para saber como é o campo das regatas, hai que sentar, estar unha tarde falando con Zunzunegui, que o que está aquí todos os días, e coñece isto como a palma da súa man. Sí. Hugo díxome, a min pregúntame polo campo das regatas de Ares. Eso, claro. Este só sabe Zunzunegui os segredos. Pois eu tive algo curioso tamén vindo, porque Chito, presidente de Ciérvena, preguntoume tamén polos carreiros, pero se ten un adestrador que estuvo anos entrenando aquí. Sí. O sea, digolle, pero se tes o que máis controla deste campo de regatas da zona, vasme preguntar a min, e incluso o ex adestrador de Ciérvena. Efectivamente. Entón puedo preguntar os dous, pregúntame a min. Pois sí. Dani Pérez e Zunzunegui, ex adestradores de Ciérvena. Logo falaremos, porque non lle vai nada mal a Dani Pérez cando ven a remar con Ciérvena a Galicia. O primeiro ano foi unha cousa increíble, con 3 bandeiras en Galicia e 3 vitorias de Ciérvena. Mantén esa vantaxe de 6-7 segundos Astillero sobre Ibaica, 8 sobre Donostiarra e Donostiarra sobre Zumaya. Se abriu unha diferenza enorme e definitiva. Está nunha loita moi bonita con Ibaica. Bueno, sí que deu un chimpiño máis a Donostiarra, porque tamén extrañaba mirar tan abaixo un clube que apostou tanto por o remo feminino,
que fai fichases normalmente. O que pasa que últimamente cada fin de verán implica como moitas baixas. Sí, un fin de ciclo e un renovarse completamente. Bueno, todos. Estaba vendo aquí Donostiarra perdeu 7 titulares da tempada pasada, entre elas varias galegas, Ángela Castro, Verónica Avalo e Amalia Solla, que reforzaron Perillo. E así está Perillo neste momento, que é unha sorpresa na Liga Galega. Non é sorpresa porque xa tiña algunhas voces. Fixo bo equipo, Sebas, fixo bo equipo. Eu xa tiña algún dato delas de que se estaba formando un equipo bastante potente. Bueno, vamos a ver a continuidade, a ver se non deciden voltar para o País Vasco e queren se consiguen un ascenso. Vai non ter complicado, onde arriba lo que estaba dando un bon nivel tamén. Bueno, o objetivo é ese, queremos máis galegas aquí, non? Sí, sí. Queremos clubs galegos. Correcto. Remeiras galegas temos, sí, pero queremos clubs galegos. Clubs galegos. Precisamente para que non marchen a tripulacións como a de Astillero ou a de Donostiarra. Moi preto da liña de meta a tripulación de Astillero, o equipo que adestra José Luis Cruces, un equipo que ten unha embarcación cedida por Santoña e que é a gran dominadora desta primeira quenda. Se o primeiro longo foi duns 6 minutos, case que 6 minutos, pouco máis de 5 minutos este longo de volta. Estamos falando de case que un minuto de diferenza entre un longo impar e un longo par. Chegada de Astillero con 11.03, a chegada de Ibaica a case que 5 segundos, Donostiarra a 2 segundos de Ibaica e moito máis retrasada. Vai de limar como mínimo un punto a tripulación de Zumaya, que chegou a 16 segundos. Vitoria da tripulación cántabra de Astillero, a única tripulación que compite na Liga ACT. 11 minutos 3 segundos na liña de meta. Estamos falando de 5.58 o longo de ida e 5.05 o longo de volta. Pois máis de 50 segundos entre un longo impar e un par. E agora digoche unha cousa. Ti que pensas? Que Astillero, a distancia esa que lle sacou a Ibaica e a Donostiarra, é a normal ou en condicións normales sería un pouco máis ou menos? Polos carreiros, vouche facer esa pregunta. Non hai diferencia. Non hai diferencia. Non hai diferencia. Estamos no que está pasando normalmente. Estaba ia contestarche. É difícil na categoría femenina porque hai demasiada irregularidade, pero sí que esta é a diferenza que hai das embarcacións independentemente do carreiro. Astillero 11.03, Ibaica segundo, terceiro Donostiarra, cuarto Zumaya. Para poder ayudar mucho a las demás. Estamos en Chapela na sexta regata da tempada Liga Euskotren, bandeira a Metxa Obras. Celebrouse a primeira quenda con vitoria cun tempo de 11 minutos 3 segundos Astillero, segundo mellor tempo Ibaica, terceiro Donostiarra, Zumaya, cuarto mellor tempo. Iso, se o levamos cara a clasificación da Liga, implica que Donostiarra vai limar mínimo, esperado que aconteza na quenda de honra, un punto a Zumaya, así que se lle vai a chegar xa a 2 puntos. E semella polos tempos que Zumaya está indo de máis a menos esta tempada. Bueno, está moi cedo todavía, pero mellor os picos de forma pues, son para un pouco máis enfilados ao final da temporada. Ondas, ollo, cando estemos con campos donde hai onda, que pode pasar de todo, e estamos mirando que pode pasar de todo casi todos os días, porque hai incidencias, bancadas, malas maniobras, entón pode pasar de todo. Sí. Falábamos antes de Donostiarra, que habitualmente nos últimos veráns
fin de verán implica fin dun ciclo. En Zumaya tamén tivo moitos cambios con respecto á tempada pasada. Unha tripulación con moita xuventude, anda a media de idade entre os 20 e os 21 anos. Equipo que o ano pasado foi cuarto clasificado na Liga no 2025. E sorprende que este ano está nesa zona baixa, tentando evitar o posto de descenso directo. Deses clubs que no seu día gañou Liga e que despois estivo anos, 2016, 17, 18, sin sacar incluso traíña. Sí, sí, é increíble como podes ter un equipo. Bueno, empezamos con Galicia nos tamén, que arrasamos durante moitos anos e tiñamos unha tripulación excelente na auga. Pois os ciclos acábanse, pero é un pouco triste que solo podas ter ilusión un ano, porque o ano seguinte ou te levan a mitad da traíña ou se retiran ou non hai continuidade. É unha pena con iso, porque poderíamos ter ciclos que o consigue son as grandes. San Xoán, San Xoán e Arraun son os que máis Galicia, creo que tuveron os títulos máis largos. Orio creo que salteaba as ligas, non foi dominante. Estamos vendo aí as embarcacións de segunda quenda de honra. Orio Carreiro 1 estaba guardando a alineación de Orio. Efectivamente, é raro ver a Andrea Ubiña fora do equipo titular. Mais se a remeira récord, 18 tempadas levamos de Liga Euskotren, ela leva 16. Sí, dúas, non estudos. Sí, 16. Pero non é raro, creo que máis veces temos vido a Galicia e non remar ela. Pois Marta Sotelo, a canteirán de Bueu, non está tendo regatas de momento esta temporada. Sí que non é raro vela nos descartes de Santi Zabaleta, pero sí extraño non ver a Andrea Ubiña. Carreiro 1 Orio, Carreiro 2 Tolos Aldea, Arraun a líder, a gran dominadora da tempada, Carreiro 3, Carreiro 4, tripulación de San Xoán. Os contrastes, Arraun 3 canteiráns no 14 titular que presenta. A tripulación de San Xoán estaba levando 13 en xornadas anteriores e hoxe tamén repite 13 canteiráns. Uma historia curiosa. Prácticamente en toda a traíña. Sí, sí. Pois agasa a Piqueira, que non é propia. O resto, todas canteiráns. O equipo que adestra Jereño, que a máis ten aí as súas fillas remando, a súa irmá e unha curmá. Bueno, a saga a ver, pues mira, nutre a unha traíña de canteiráns, todas de mesma familia. Se xunta 3 familias así igual, pues é normal que teña tanta canteirán. Bueno, unha mostra de como se vive tamén nas familias o remo en San Xoán. Correcto. Hai que é unha pasada, é certo. O algo semellante acontece tamén categoría masculina cos Lizarralde en Orio, tamén outra xeración dos Lizarralde. A tripulación dominadora de Liga, tripulación o 14 titular, onde temos a galega Betty Piñeiro, indiscutible, cambiando de bandas, veces en babor, ás veces en estribor, pero sempre no equipo titular do gran dominador Donostia Arraun Lagunac. 5 regatas ata o momento e 5 vitorias, e con diferenzas case que sempre cómodas. Estivo máis preto foi Tolos Aldea en Orio o domingo pasado a 5 segundos. Ese de momento non se está escapando. Está un segundiño, Tolos Aldea aí un 2, Orio sí que parece que non é capaz de aguantar o ritmo. San Xoán xa lle vimos un fin de semana pasado extraordinario, cun segundo posto en Castro, competindo con Arraun e un terceiro posto en Orio. Están a un nivel, están con moita confianza e si teñen que ese puntiño para poder con Arraun, creo que non o teñen, pero van nos dar moita guerra San Juan e Tolos Aldea e todas as regatas. Orio é unha pena que normalmente se está quedando moi pronto descolgada, e para Orio non é bo, non é nada bo, porque ese pobo é máis. Incluso están gañando a veces homes e mulleres ao mesmo día, o ano pasado. Sí. A festa que se pode vivir ese pueblo debe ser pero extraordinario. Estábamos vendo as diferenzas con quenda anterior.
2 segundos sobre Astillero, a Raúl Laguna, que agora sí que lle saca Xa xa son 3 3, segundos. a pouquiños vai ir a máis. O vento quedou, sí, pero bastante agora. Está así cambiante, de repente ven unha brisa que un vento. Tamén se agradece, porque fai un día de calor. Día de moita calor, hoxe en Chapela, marcando esa diferenza a Raúl Laguna, 3 segundos sobre San Xoán que volveu a Liga despois de 8 anos de ausencia na ACT, que no seu día, club que no seu día fora dominador desta Liga con 5 títulos consecutivos. Antes falábamos de Orio ten 3 títulos, non foron consecutivos os 3 en 4 anos. Non se consolidou. Non está mal, en 4 anos 3 títulos de Liga. Pero falamos de que si hubo clubes que, como está agora Raúl, que si se consolidaron, incluso se reforzan. Sí. O sea que ainda buscan un poquinho máis. Creo que este ano vai ser moi difícil vencelas, tan siquiera nunha regata. Suma 4 ligas en 5 anos, vai camiño da quinta liga en 6 anos. Tempos de referencia con quenda anterior, segue tendo 3 segundos sobre Astillero movéndose en tempos de San Xoán. Agora un segundo por detrás de San Xoán Astillero, pero tempos moi semellantes. E Tolosa Aldea, que é máis irregular esta tempada que o curso pasado, movéndose a 3-4 segundos de San Xoán. Odio descolgado. Si, Tolosa Aldea, eu penso que é moito debido tamén ás condicións do equipo, que se desenvolve moito mellor con onda. Entón aí sempre pode dar máis sobre, aproveita mellor as ondas, pois corre un poquinho máis, é capaz de intimidar un pouco máis. Cando arregata un pouco máis de vatios, xa lle costa un pelín máis. Que tamén tivo que reconstruirse polas baixas, e que pintaba con ter unha xeración tamén moi potente, pasoulle. Con relembrar que o ano pasado Tolosa Aldea foi segundo clasificado na Liga e gañou 2 bandeiras. Moi preto xa da virada a tripulación de Raúl Laguna, a líder da Liga. Ollo que se descolga moito Orio, e veremos onde se coloca entre Zumaya e Donostiarra. Se empeora os tempos de Zumaya, porque intuo que van a ser moi parellos, polas diferenzas que nos estaban dando entre Astillero e Arraun. Pois os tempos de Zumaya van ser semellantes aos de Orio. 5.58 marcou Astillero nesta virada, 5.52 Arraun, a máis 5 San Xoán e a máis 6 Tolosa Aldea. E agora a chegada de Orio, que vai andar por 6 minutos 10 segundos. Aquí agora vamos a entrar de novo no tema de Carreiro. Agora Orio pode dicir que o Carreiro 1 era malo, a Donostiarra era malo. Sí, sí. Porque a Donostiarra fixo unha moi boa regata. Sí. Entón non xa vamos a descartar en feminino que a un era mal Carreiro. Orio un segundo peor que Zumaya. Estaría marcando peor tempo de regata a tripulación de Orio. Un equipo que xa en Ciervena foi última clasificada nunha moi mala regata, un equipo que comezou en Madrid cun segundo posto, que foi unha sorpresa moi agradable despois da reconstrucción tamén. Despois sí, claro. Orio sí que perdeu a case que todo o equipo do ano pasado, quedaron moi poucas, e aquel segundo posto en Madrid pois pintaba sacou, ben, ¿no? Sí, pintaba ben, sacou sorrisos de sí. Non vai ser tan malo o ano de Orio. Sí, pero caíron aí un par de mal postos e malas sensacións. Hoxe eu creo que moralmente non están mogando ben de cabeza. Vemos que xa perde 15 segundos con Tolosa Aldea, outros tantos con San Xoán, e de momento segue a diferenza cómoda de Arraun Lagunac, a que é a líder. Non sabemos se Andrea está lesionada tampouco, non temos o dato, sí. Porque tamén, a ver, eu penso que é unha peza importante no equipo. Foi ata o momento esta tempada titular en todas as regatas. Sí. Aí temos a dúas galegas, Andrea Ubiña e Marta Sotelo. Marta Sotelo foi
fichase este ano. Unha ex de Bueu, estivo en Chapela, estivo en Urdaibai, pero canteirán de Bueu. Que sí que non conta pro adestrador para Santi Zabaleta. Santi Zabaleta, novo adestrador de Orio, logo da marcha de Pachi Francés. Foi aí como cambios de ciclo. O día no que chegara Pachi Francés fora precisamente pola marcha do club de Santi Zabaleta. Sí. Recordoulle un segundiño todos os aldea, ¿eh? Está aí agora a 5 segundos de Bueno, Arraun Lagunac. Arraun ten controlado totalmente a quenda, non vai ter problemas, non. Despois do que se viu Imposible. en Orio de chegar con Sí, 6 segundos claro. de desvantaxe e Sí. de remontar dende a tranquilidade, Sí. é difícil ver Cuidado, nerviosa a esa tripulación. É que eso fala moito dun equipo que é capaz de sosegarse, non caer en viciar mal o barco e seguir perdendo os segundos. Confían tanto nelas que mirabas en la cara que iban desexando a remontada, levaron a cabo fácil además. Víamos referencia con Astillero que segue moi preto de todos os aldea de San Xoán, marcando tempos moi semellantes. Mostra tamén da boa regata da embarcación cántabra. E tiñamos aí na infografía a referencia case que todos buscando neste longo de volta o carreiro 2. San Xoán facendo metros e indo cara ao 2, a Arraun percorrendo algo menos, pero meténdose no carreiro 2. Pois creo que San Juan quere facer iso e xa perdeu un par de segundos porque quere facer. Se seguira recto, como che dixen antes, penso que non perdías eses 2 segundiños, estaría na pelea tranquilamente contra os aldea. Pero é que está facendo moito máis. Vale, a round, bueno, pois mira, o mellor perdeu ese segundo por querer meterse no 2. Que debe de empezar que a mentalidade non é, senón por sabiduría pensa que están en Portugalete. E aquí que hai un funil polo medio. E vamos a ir pola 2 que é por onde máis corrente. Que non hai, que se deixen desas cousas. Lembro ano pasado, comentábamos un adestrador, buscan correntes onde non as hai. Que é certo, recordo ese comentario, non me acordo quen foi. Pero é que é certo, non as hai, aquí non hai esa bueno, correntes hai en todos lados, sí. pero que incidan tanto como en Portugalete non as hai. E menos nunhas condicións de pleamar como esta. Claro, e menos como que hai que... A ver, a mí sempre me gustou analizar moi ben o campo con esos coeficientes, o sea, un coeficiente de 74, que é bastante alto. Estamos en alto. coeficientes altos, é unha semana de marea viva. É alto, sí. Os ventos e todas estas cousas. Chegada con 10.53 a round. Todos os aldeas rebaixa o tempo de Astillero. San Xoán tamén vai rebaixar o tempo de Astillero por un par de segundos. 11-19 marcará Zumaya e vai empeorar ese 11-19 derradeiro posto para a embarcación de Orio. Vai chegar agora a Orio. É curioso, polos tempos. A round moveuse no campo. Sí. Un segundo perdido. San Xoán o mesmo, perdeu 4 segundos do que levaba con respeto a única que non se moveu no campo, todos os aldeas. Gañoulle un e meteulle 4 máis. Co cual os movimentos xa están máis que ratificados que non deben de facelo. E creo que vamos a mirar máis movimentos na masculina. Sexta regata da tempada, sexta victoria de Arraun Lagunac. E outra regata máis onde ninguén lle rebaixa de 5 segundos. O se volve quedar todos os aldea a 5 segundos. Era máis curta, era 6. Creo que estábamos en 6. A máis curta pode ser. Si, outro día estivo entre 5 e 6 en Orio. Tamén igual. Aí está, chegada a liña de meta da tripulación vencedora. E non se cansa de gañar, Eso está moi ben, o sea, hai que celebrarlo sempre. Repite o adestrador Juan Mari Echave que este grupo que conformou ten ambición, ten que adestran como se non gañasen as bandeiras. Notase cando chegas na meta así, o sea, que toda a traíña cae como se fora a primeira bandeira da súa vida, pois eso ten mérito. Eso é pasión por ganar, o sea, traballan para ganar.
sempre é máis cómodo tamén Cando ganes. cando ganas. Sí, había que ver cando perda. Claro. Pero neste equipo, mira, se que se perda hoxe, mañán daría un golpe, seguramente. Mira, ao final só hai un segundo de diferencia entre Zumaya Pois e mira, Orio. Non lle veu mal a Zumaya porque só lle vai recortar Sí, un solo punto un na punto, clasificación Donostiarra. Se non serían 2, esa apretaría demasiado Donostiarra a Zumaya nesa zona baixa da Liga. De 53 o tempo de Arraun Lagunac, menos de 5 segundos, 4,8. Tolosaldea segundo posto aquí. Na primeira bandeira a Metza Obras, na sexta regata da tempada na Liga Euskotren, mas esa das vencedoras. José, por certo, non colocou en chave a Nagore Osoro como patroa, non? como patroa. Sí, sí. Vai na reservar mañá para Buou porque a máis cando non remos 2 días Nagore, si é certo que rota, un día colócase na popa e outro día descansa. Os estaba a Maia Eguren como patroa de Arraun Laguna. Sí, bueno, aproveitan as condicións de ría porque, bueno, os patróns soname mal dicilo porque sendo patrón Pintades menos. claro, aí estás. Non quería decir, pintamos bastante menos, pero bueno, mira, nestes movimentos bueno, moitas veces están ordenados, móvete a dúas, pero sempre hai decisións de patrón. O patrón sempre, inda que non faga nada, está. Vimos aí a clasificación da Liga, xa son 48 puntos e segue medrando a vantaxe de Arraun Lagunac sobre a segunda clasificada da Liga. Despois de 6 jornadas de Liga xa se poden sacar pequenas conclusións. A emoción da Liga vai a estar na zona baixa da clasificación entre Zumaya e Donostiarra, entre a sétima e a oitava clasificada de Liga. Nestes momentos ten Zumaya 16 puntos, Donostiarra 14 puntos. O sea, a patroa de Tolosaldea, Nerea Pérez, leva máxima puntuación, 8 puntos, colócase como líder da clasificación da Liga. Curiosamente, a que menos metros fixo, seguro. Aquí non, nestes datos que temos diante non o poñen, pero sí, durante a semana non o dan. A Liga aporta eses datos de velocidades, metros transcurridos, velocidades en Ciaboga, etc. Mídese todo para otorgar estes puntos. Deron ya ela porque a Ciaboga pues, foi boa e moitos menos metros. Debullando un pouco os datos desta primeira quenda, xa falamos bueno, primeira e segunda quenda, que había case que 50 segundos de diferencia. Sí, temos casi un minuto. Sí, entre primeiro longo e segundo longo. Foi Tolosaldea a tripulación máis rápida no segundo longo. Sí, claro que un segundo. Sí. Iba a 6 e terminou 5. Un segundo máis que Arraun Lagunac. E creo que o dato de ir recto foi o que lle beneficiou, porque a siguiente que ten máis puntos na clasificación casualmente Astillero, que Astillero iba polo carreiro 4 e polo carreiro 4 non se moveu, entrou polo carreiro 4. E vemos que tanto en primeira quenda como segunda quenda, si esa diferencia entre longo impar e par superou os 50 segundos. Estaba vendo a Arraun Lagunac 5:01 no longo de volta e no longo de ida 5:52. Estamos falando de 51 segundos da embarcación que gañou, que é a líder. Clasificación de patroas, Nerea Pérez con 30 puntos. Temos aí unha galega, Nicole Maroño, en Donostiarra, segunda clasificada polo momento. Palco de autoridades para que recolla Nerea ese maior como mellor patroa. Vai entregar Susana Berrocal en representación da empresa Ametza Obras, patrocinadora desta primeira bandeira en Chapela. Vai se consolidando tamén no segundo posto da Liga
Tolosaldea ante a irregularidade de Orio. Xa hai ten dende o segundo posto unha vantaxe moi clara sobre Orio. Hai un colchón aí xa. Sí, moi grande. Xa incluso ten 5 puntos sobre San Xoán. Ten todos os aldeas a un Xoán con ondas van nos dar moita festa, verdad? Porque vanse xogar eses puntos que se separan. A Raun creo que ten un salto xa moi grande. Vai ser complicadísimo remontar, prácticamente imposible. Pode haber erros, pero a dous longos é moi difícil cometer algún erro. Bueno, unha ciaboga si a podes comer, pero descalificacións ou algo así un pouco máis complicado. Comparando os resultados esta tempada con resultados de Tolosaldea temporada pasada, que lle penaliza a Tolosaldea? Este ano xa tivo 2 quintos postos e iso penaliza moito cando quere xogarte... Sí, quere estar na zona alta da Liga competindo con a Raun Laguna. Foi quinta en Madrid. Tamén é certo que aquel día tuvo un enganche na boia, que dis que ás veces sí que hai erro, e foi quinta tamén en Castro. O ano pasado Tolosaldea, que gañou 2 bandeiras, nunca foi quinta clasificada. O peor resultado foi un cuarto posto, que só nunha regata. Aí se ve o salto cualitativo que tivo a pena ese que digo eu, de que un bote que viña cunha inercia moi positiva e que lle podía, se reforzara, podía meter man a Raun e competir con ela, pero claro, se che levan remeiras e para reforzar incluso, porque creo que alguna de Tolosa rematou en a Raun, entonces, pues nada, se separan esas diferencias. A nosos aficionados gostaríamos pois que pasara o contrario, ¿no? Pero claro, se fora a remeira de o presidente de Arraun, eu quero mellor para o meu clube, e se podo facer e mo permito, pois teño o mellor equipo e se podo arrasar. Non é que levase 2 remeiras de Tolosaldea, levou 2 titulares indiscutibles, a Patroa, Nagore Osoro, que hoxe non remou, e levou tamén a Nerea Aguirre Zabalaga, que hoxe foi na segunda de Babor. Bueno, nos masculinos tamén nos pasa un pouco, pero bueno, hai un poquinho máis de baile de remeiros. No femenino notase menos, notase que os clubes pois nutrese da canteira, fan un equipo, marchan, volvo a facer canteira, marchan. A tendencia en categoría masculina, cando hai un cambio grande de remeiras, porque moitas marchan a outro. É raro que marche unha, dúas, senón habitualmente marchan en bloque. En bloque, sí. Marchan en bloque, hai como un fin de ciclo en clubs e hai un cambio grande que implica reconstrucción e volver a comenzar non dende cero, pero sí volver a formar un equipo. Tripulación líder, Amaya Eguren, a patroa hoxe de Arraun Lagunac, que recibe a Chapela, recibe tamén o cheque do premio económico. A Chapela que lle entregou Borja Rodrigo, presidente de ACT. Hai que saber poñela, porque, bueno, digo che por experiencia, eu xa poñía, así que a poñía xa tiraba, porque senón despois tiña, ahora daquela non facían memes, menos mal, porque se me chamaban Macario, chamaban de todo. Entregoulle agora a Digna Rivas, alcaldesa de Redondela, esa botella de cava, e vai recoller a sexta bandeira da temporada. Esta é a bandeira Ametsa Obras, sexta regata da temporada en Liga Femenina, Liga Euskotren, dominio asoballador ata o momento de Arraun Lagunac. Esa é a imaxe para despedir esta regata en Chapela. Al líder da Liga ergue a sexta bandeira da temporada na sexta regata do curso.